todos os ciudadanos da cidade de Lugo, os medios de comunicación, non así o comité de folga e os traballadores, porque coñecíamos perfectamente as prácticas mafiosas da empresa, pero sí, seguramente a ciudadanía vai a comprender exactamente que tipo de política empresarial está a desenvolver o Ruaser e como está intentando reventar este conflito. No día de hoxe se convoca o comité de folga por parte da dirección. Nos sentamos aquí nos locais da empresa en torno ás 2:45 da tarde, bueno, donde se intenta por parte da empresa que seamos capaces de pactar uns servicios mínimos para comenzar a mediación da negociación do convenio. E digo comenzar porque en moitos medios se fala de que a negociación non avanza, non pode avanzar cando non está iniciada. Entón, esa era a intención da reunión. Pactar previamente no día de hoxe con servicios mínimos, que por suposto, tanto o comité de folga como a plantilla a cumplir, e mañá ás 9:00 da mañá abrir a mesa de negociación. En plena xuntanza, se nos traslada a medio de móvil, se nos traslada a información que está nos medios de comunicación do despido do comité de folga e da sanción a todos esos traballadores. Por tanto, hasta aquí a empresa acreditou e demostrou en 2 ocasións que non tiña intención de sentarse. No día de hoxe é o comité de folga o que di que, salvo que se retiren todos os despidos e todas as sancións, ahora sí que esta parte vai poñer condicións, non se vai a empezar a negociación. No día de hoxe, a negociación do convenio colectivo do Urbaser vai a pasar a un segundo plano. A loita vai a seguir, a folga vai a seguir, as movilizacións van a seguir e como objetivo prioritario que Urbaser ten que retirar todos os despidos e todas as sancións. A partir de aí estaremos todos en disposición de falar cando queiran. Mentras tanto, non vai a ser así. A maiores deso, queremos tamén informar que no día de onte, e obviamente sin ter ninguna información do que iba a pasar hoxe, pero no día de onte, como a folga se estaba alongando moito, as 3 centrais sindicais acordamos iniciar unha campaña de recollida de fondos para facer un fondo solidario para reducir na medida posible os efectos da folga aos compañeros e compañeras que xa levan moitos días, e a situación que se produce hoxe nos fai mudar o obxectivo ao que vamos a dedicar ese fondo, que vai a ser a asumir todas as sancións de todo o personal que Urbaser acaba de sancionar o día de hoxe ou que poda sancionar no futuro. Informar tamén que hasta aquí esta parte amosou toda a vontade do mundo, a temos acreditada, pois para buscar unha salida negociada deste conflito. Neste momento, Urbaser quere abriu a guerra radicalmente e vai a ter a resposta que se merece, a decisión que tomou no día de hoxe. Vamos a anunciar xa 3 actos do calendario de movilizacións que vamos a facer iniciándose mañá. Mañá no Concello de Lugo se vai a celebrar unha reunión de os portavoces dos 3 grupos políticos e vamos a facer unha concentración diante do Concello, bueno, para que todos os partidos políticos con presencia no Concello den directamente á plantilla do Urbaser a súa posición sobre este conflito. O venres ás 10 da mañá faremos unha marcha desde as instalacións hasta o centro de Lugo, unha marcha informativa con reparto de panfletos informativos de as verdadeiras razóns polas que seguimos en loita e vamos a seguir en loita. E terceiro, CIGA, UGT e USO acordamos no día de hoxe, na tarde de hoxe, que os secretarios xerais galegos falen para concretar unha data para convocar unha gran manifestación en Lugo, unha manifestación nacional en apoio ao conflito que está a levar a cabo a plantilla do Urbaser. En todo caso, se irán a recollerse o lixo nos puntos da alarma sanitaria, ¿no? Por suposto que sí. Non imos a caer no erro nas provocacións que a empresa nos pon por diante. Esta parte fixo ese ofrecimento primeiro de servicios esenciais o primeiro día da folga. O sábado 14, cando se detectan os 3 primeiros puntos con risco, se puxa a disposición todo o personal, tanto diante do Concello como diante do Urbaser. Non foi aceptado ese ofrecimento, se meteu traxa na cidade de Lugo. E, por último, pasado mércores,
cando hai un requerimento por parte do Concello Urbaser de que necesariamente había que cubrir eses puntos de risco sanitario. Novamente foi a plantilla do Comité de Folga que volveu a ofrecerse para facelo e desde ese momento se está facendo. Imos a seguir facendo porque a nosa responsabilidade está por enriba de todo e nos non imos a permitir que a loita dos traballadores poda supoñer calqueira risco para calqueira ciudadana de Lugo.